As comunidades Barbanza, Arousa e o Salnés presentan o audiovisual Navega o Camiño, transmitindo as vivencias no Camiño de Santiago, Mar de Arousa e Ulla. A presentación realizouse hoxe no Auditorio Municipal de Rianxo, este único camiño de Santiago por mar que realízase en embarcacións a vela a través dos restos do apóstolo pola ría de Arousa ata Santiago de Compostela. Cun emotivo vídeo promocional elaborado por Lesmes no que se amosan as virtudes da ría de Arousa, as mancomunidades de Barbanza, Arousa e Salnés convidan aos amantes da náutica a realizar o Camiño de Santiago pola Ruta do Apóstolo, a Ruta da Orixe. Percorrendo 100 millas náuticas e rematando o camiño a pé, lógrase a Compostela. O Auditorio de Rianxo acollía esta mañá a presentación desta campaña promocional da Ruta Xacobea, a primeira das accións conxuntas froito do convenio Navega o Camiño, asinado polas mancomunidades Barbanza, Arousa e o Salnés este pasado verán. Que somos a orixe do Camiño de Santiago, non da tradición xacobea, por eso, porque os restos do apóstolo entraron pola ría de Arousa, co cal seríamos ambos destinos a orixe. Eso é algo que queremos potenciar, aparte de potenciar tamén o turismo náutico na ría de Arousa, porque ademais, coas boas condicións de navegabilidade que temos unha potencialidade de creación de produto moi potente e moi forte. Entón, unha vez que desarrollamos este proxecto colaborativo, comezamos coas accións promocionais para levar a cabo este posicionamento. A nosa idea, ademais, con este tipo de accións promocionais, é chegar a mercados tanto nacionais como internacionais, tanto Portugal como norte de Europa. Temos un recurso moi potente, se dan todas as características para un produto turístico de moitísimo éxito. Neste caso, estamos dirixindo este produto aos navegantes do norte de Europa. Os navegantes do norte de Europa siguen tendo hoxe en día unha gran tradición de navegación. Temos decenas de miles de embarcacións navegando polas súas costas en condicións moitísimo máis duras das condicións de navegabilidade que temos aquí na nosa ría, unha das mellores navegables do mundo. Entón, queremos facer ese chamamento a esos veciños do norte de Europa para que volvan a navegar, porque anos atrás, ou séculos atrás, xa nos visitaron moito. Naquel momento, nós non éramos tan hospitalarios con eles, nin creo que eles foran tan amables como serían ou como van a ser hoxe en día. Pero, bueno, vamos a retomar esa tradición de navegación que nos veñan a visitar para coñecer ese orixe de todos os camiños e, sobre todo, para coñecer as características de navegabilidade da nosa ría. Normarina traballa nun proxecto de navegación a vela dende o norte de Europa para gañar o camiño, ao que agora se... Eu, como socia fundadora de Normarinas, desde que empezou su gestión e navegábamos por las ferias internacionales de toda Europa y empezábamos a hablar de proyecto Normarinas, el éxito era impresionante. O sea, solamente hablar del camino por el mar, de verdad, en serio, era fundamental. Que algunos entes públicos o que empiecen a valorarlo, como es en el caso que estamos súper agradecidos a la mancomunidad de Arousa, de Barbanza, del Salnés, y apoyen el conjunto de todo este proyecto, para nosotros es fundamental. Creemos que va a hacerse, sobre todo de cada año que viene, como un proyecto increíble que va a dar mucho pie a que esto en un futuro siga sosteniéndose durante muchos años. Es diferente al de tierra, es totalmente diferente. Muchas gracias a Lesmes porque él colaboró con nosotros el año pasado en esta travesía tan dura después del COVID, que para nosotros fue como una bocanada de aire fresco, navegar por nuestras rías. Yo empecé en Vivero, viendo los aguillones impresionantes, esa costa, que, bueno, la verdad, era como un aire fresco después de todo lo que estaba.